Aínda que puidera parecelo, esta imaxe non é unha montaxe, é real e nunca mellor dito, posto que o presidente da Federación Galega de Confrarías mantivo unha videoconferencia co mesmísimo Rei de España. O encontro, solicitado pola Casa Real, tiña como obxectivo coñecer de primeira man a situación que está a atravesar o sector pesqueiro no medio da crise sanitaria. José Antonio Pérez explicoulle a Felipe VI as dificultades derivadas da caída dos prezos e a ausencia de compradores, situación que afecta principalmente a flota artesanal, polo que moitas confrarías optaron xa por parar a actividade. Ahora mismo el pescado lo estamos vendiendo muy barato, por bajo de coste de producción. Y hay días que no somos, con lo que sacamos, no somos capaces de pagar el combustible, solamente el combustible. Ahora estamos donando el pescado para Cáritas, para asociaciones, pues que lo necesitan. Pues, para echarlo para harina es mejor donarlo, ¿no? Entonces ese es el gran problema que estamos teniendo en estos momentos. Después, con el Real Decreto, el Ministerio, como usted sabe también, cogió las competencias de las autonomías y en este momento la agricultura y la pesca no entramos dentro del paquete para tener un cese de actividad, ¿no? Tras escoitar as necesidades do sector, o rei comprometeuse a mediar ante o goberno para artellar medidas de apoio que permitan aos profesionais do mar sair adiante. José Antonio Pérez valorou moi positivamente o encontro e sinalou a implicación e o compromiso do monarca cun dos piares básicos da nosa economía.